Ola, soy Luara Vicente, de segundo bacharelato, e a miña recomendación ven da banda música cos Beatles e o seu primeiro álbum, Please Please Me. Os Beatles foi un grupo que tivo o seu nacemento nos anos 60, no que a música máis escoitada naquel momento era o blues e máis o jazz. O rock and roll xogaba un papel máis ben secundario. E eles foi o que intentaron plasmar a xente o tipo de música rock and roll das referencias que tiñan naquel momento, que viñan dos Estados Unidos, como era Elvis Presley. Empezaron a actuar en pubs de todo o territorio do Merseyside e tamén empezaron a viaxar cara a Hamburgo, onde tamén facían aparicións en moitos pubs. O pub onde se iniciou todo foi nun que está situado en Mathew Street, en Liverpool, que se chama The Cavern. Un dos asistentes que estaban ali no Cavern era o que sería, despois máis tarde, o seu manager Brian Epstein. A partir de entón empezaron a facer unha serie de audicións para discográficas para que poideran gravar un disco. Conseguiron unha audición para EMI, onde coñeceron a George Martin, que despois sería denominado como quinto Beatle. Entón, conseguiron gravar dous singles. O primeiro, Love Me Do, que foi composto por Paul McCartney nos anos 58, e que chegou ao número 17 das listas en Gran Bretaña. Love me do, oh, love me do. Gravaron outro single que tamén estaría incluído neste CD, que é Please Please Me. Entonces decidiron facer un álbum en vivo, entre comillas, porque foi unha grabación de 10 horas seguidas durante un día, que foi un 11 de febreiro do 63. En Twist and Shout, John Lennon ese día pois estaba así acatarrado, entonces levaba todo o día cantando e chegou un momento que xa estaba ca voz que xa non podía máis. Entonces a última canción que gravaron foi Twist and Shout. Entonces fixeron unha toma na que se lle nota de feito, pódese comprobar que ten unha voz así xa moi desgarrada, xa de que principalmente este é un disco no que se intenta captar, reunir todo aquel repertorio que tocaban nos distintos pubs de Hamburgo, en Alemanha, ou na súa cidade natal en Liverpool. Este álbum significou moitísimo para a Inglaterra daquel momento,
abriu as portas para unha xeración de artistas xóvenes que naquel momento estaban vivindo todavía as consecuencias da Segunda Guerra Mundial. Tuvo tal repercusión que antes só se coñecían na área de Liverpool e Manchester, toda naquela zona, e despois chegaron a ser coñecidos a partir de entón en todo o Reino Unido, e despois xa se estendería a todo o continente. Ninguén ata entón fixera algo así, non? De crear as súas propias cancións. Ata aquel momento todo o mundo, todo artista compoñíanlle outra xente as súas cancións. A partir do terceiro álbum, toda a discografía dos Beatles, todas as cancións, todos os singles serán compostos por eles. Este primeiro álbum foi en Reino Unido número 1 durante 30 semanas, algo que tamén nunca pasara naquela época, nunca sucedera que un grupo durara tantas semanas no número 1. Entón, duraron 30 semanas no número 1, pero ese podio foi arrebatado por eles mesmos, xa que 30 semanas despois sacaron o seu segundo álbum, que se chama With the Beatles, e que conseguiu o número 1. Chegaron a veces, en ocasións, a estar eles mesmos nos cinco primeiros postos dunha lista musical en Estados Unidos, en Reino Unido e en outros países. Os Beatles, este álbum en concreto, marcou un antes e un despois en toda a música pop dentro da historia, non? Marcou unha novidade, entrar en outro ciclo. Eu, dende a miña opinión persoal, a súa calidade musical é moitísimo máis alta que todas aquelas cancións que se fixeron máis populares. A miña experiencia persoal cos Beatles foi a través dunha viaxe que fixen á súa cidade natal, Liverpool. Non sei polo que me empezou a despertar un interés por eles, entón empecé a buscar información en internet, escoitar os seus discos, compralos despois. A partir de aí dime conta de que realmente os Beatles é algo moi popular, que hoxe en día, aínda que sexan dos anos 60, non pasaron de moda, séguese falando deles. Realmente eu creo que para coñecer ben os Beatles hai que escoitar ben a súa obra. Eu creo que empezar co seu primeiro álbum é unha maneira de iniciarse a súa historia, non? Pois eu recomendo este álbum porque principalmente a min é como se me transportara un pouco a aquela época, non? E con tamén unha serie de... como se me levaran a ver aos Beatles ao cover, non? Son cancións que realmente despertan emocións, non? Eso creo que é o principal para min. É un álbum dos Beatles que, aínda que ao mellor non é o mellor, foi unha nova apertura, é un estilo totalmente diferente ao que logo despois fixeron, e por eso para min ten un significado moi especial. Este álbum podo escoitalo moitísimas veces ao longo do ano porque nunca me canso. Last night I said these words to my